que quiera, que no, caíste en maratón. Tanto tiempo aguardando, metidiñas no burato, tantas veces ultrayadas, defendendo un legado. Milleiros de galegos e galegas manifestáronse este domingo 3 de marzo en Compostela baixo o lema polo dereito ao traballo, á igualdade, aos servizos públicos e á plena soberanía nacional galega, por un proceso constituinte de ruptura democrática. Algúns dos berros máis repetidos foron os de Galiza Ceibe, Poder Popular, España é a nosa ruína ou a xa clásica en prol da independencia nacional. A convocatoria, realizada pola práctica totalidade das organizacións do nacionalismo e soberanismo galegos, convidou o noso povo a se mobilizar nunha primeira acción pública que afirme a determinación e vontade de producir de xeito compartido un novo marco político, social e cultural, que acubilla a toda a sociedade galega e permita o despregue de todas as capacidades que posuímos. Unhas potencialidades que se atopan hoxendía lastradas por un réxime político e social esgotado que non é quen de garantir condicións de vida digna á maioría da sociedade, condenando a pobreza a máis de medio millón de galegas e galegos. Esta loita require da suma de forzas e esforzos partillados para construirmos un futuro distinto e mellor para o noso povo. Povo que se achega a esa loita necesaria, cos poderes da Fouce e os poderes da Frol. Diante dun modelo político e social que mete auga por todos os lados e do que nada se pode agardar, porque foi protexido de calquera tipo de mudanza e rexeita mesmo discutir. A súa legitimidade do punto de vista político é que está cada día máis deteriorada e só lles fica o recurso permanente á represón para enfrontar as legítimas demandas do povo. Só nos deixa un camiño para as transformacións que as persoas precisamos, a mudanza de sistema. Hoxe en día, cómprende artellarmos unha alianza para producir un novo proceso que permita recuperar os nosos dereitos políticos, económicos, sociais, lingüísticos e culturais como povo, de xeito que non teñamos que emigrar para gañar a vida. Non haberá dereitos, liberdades e soberanía nacional galega se non sobardamos os estreitos e antidemocráticos muros deste réxime e damos carta de natureza ás prácticas da democracia participativa e directa. Cando se afasta o povo, o baleiro ocupa nos intereses do capital. A protesta rematou na Praza de Praterías, onde se leu o manifesto da plataforma que deu pé á convocatoria por parte dos diferentes colectivos, unidos pola premisa de que Galiza non pode ficar atrás a respecto dos procesos soberanistas que están a ter lugar no Estado español.